Estaba outro, como era outro... Marco. Marco, que si, Marco era un neno moi bueno, que iba buscando a súa nai polos países do mundo adiante, que diste, non había servicios sociales naquela, o que? O chaval decía, chegaba aí a lonja, decía, vas pa Uruguai, venga, sube con nosotros, venga. Claro, o sea, Marco, sí, era un neno moi bueno, unha bellísima persona que iba buscando a súa nai polos países do mundo adiante. Agora a súa nai... Marco era unha bella persona. Agora a súa nai... A súa nai era un pouco fillo de puta, Perdón. Porque vamos a ver, como era a mecánica dos dibujos estes? Marco iba buscando a súa nai, non? E xusto, cando Marco chegaba a un país, a súa nai marchaba para outro. Que diste, unha vez coincide. Dúas, está ben. Pero a terceira se te das conta de que a nai escapa do fillo, carai. Sabe, a nai... A nai que mete... Naquela época, xa veces non había, pero que un busca, sabes? Chegaba a señal, ala, chao, arrivederci. De feito, si, mira, si fora hoxe en día, xa, isto é dos anos 70, non? Tiña a canción esta de mi mono amello e yo, non? Pero si fora hoxe en día, cambiarían a sintonía. Sería ese de cuando tú vas, yo vengo de allí, cuando voy, no te miras hasta aquí. Este é un espectáculo que teñen